Persoal forestal leva feitas máis de 2.600 desinfeccións en centros residenciais da provincia de Ourense. A delegada territorial da Xunta, Marisol Díaz Mouteira, mantivo unha videoconferencia para agradecerlles aos profesionais do Servizo de Prevención e Defensa contra Incendios o seu labor para previr o contaxio do coronavirus. Este traballo, realizado por 115 persoas de xeito voluntario, ten como principal obxectivo reforzar a protección dos centros de saúde, residencias de terceira idade e de discapacitados do rural ourensán. Malia estas funcións adicionais, dende a Deputación din que queda garantida a súa plena disponibilidade dos axentes ambientais e dos bombeiros forestais para atender o seu principal cometido de prevención e extinción dos lumes forestais que se poidan rexistrar. Precisamente, Protección Civil de Carballeda de Avia informaba que eles continúan con eses traballos de desinfección nas rúas principais desta vila e tamén nos lugares onde se concentran máis veciños. Tamén din que esta semana incorporáronse a eses traballos de desinfección estes bombeiros forestais.